escritor conocido ya en toda España, que esta tarde ha presentado su último libro en Airas Nunes. Manuel, gracias por estar con nosotros, bienvenido. El último libro, Amandos Paíños, que tenemos aquí, es una experimentación, son 3 relatos, uno de ellos fotográfico, unidos. ¿Fue difícil unir esos 3 textos? Que además era su intención, ¿no? Esa unión, esa experimentación. Sí, porque, bueno, son un relato de ficción, digamos, no que prácticamente predomina a invención, que non hai referencias á realidade, obviamente, pero os protagonistas son os emigrantes galegos en Londres, e despois hai este relato fotográfico feito con máquinas de usar e tirar, un relato xornalístico que fai referencia a un mundo moi real, duro, de carne e oso, que é un relato sobre os náufragos, sobre os superviventes de tragedias no mar, que está escrito despois de conversas, de entrevistas, non? Un pouco a posta en común destes relatos, bueno, son 3 maneiras de mirar, é como unha autorresposta a unha pregunta constante que ás veces che fan, que é onde está, e que nos facemos nos mesmos, non? Onde está a realidade? E onde está, que diferencia hai, por exemplo, entre facer unha reportaxe xornalística, que diferencia hai nun relato de ficción, non? Porque vemos ás veces, é curioso observar na historia da literatura como un libro como o Quijote pois é máis real ás veces que un libro de historia, non? Que nos contan cousas dos reis exclusivamente. En cambio, no Quijote está o propio tempo histórico, pero tamén está o ser humano máis real, esa criatura inventada que é o Quijote, que ao mellor un Felipe III, non? Ou calquera persoase propiamente da crónica histórica, non? E, bueno, esta é unha resposta, digamos, a esas preguntas, a esas cuestións. ¿Ha conseguido encontrar la respuesta? Bueno, as respostas, como sempre, a veces son sorprendentes, porque parece, quizáis parece máis de ficción o relato real, o relato xornalístico dos náufragos, que o propio relato de ficción, o inventado, non? Creo que a resposta está en que a posible resposta está en que hai verdade na ficción e tamén na reportaxe, non? E que o importante tamén é tan importante como escribir, digamos, que a mirada, o que previamente, o momento anterior a escribir. O Italo Calvino decía: o momento máis importante do escritor é cando levanta o nariz do papel, non? E mira de frente a cara a vida, porque a literatura ten que ser un esforzo, tal como entendo eu, para contar o que non se ve, o que non se ve no primeiro golpe de vista, profundar un pouco nas cousas que están ocultas, non? Usted ha comentado que la literatura tiene que salirse de ese dilema estéril entre pesimismo y optimismo. No sé si lo ha conseguido en este último libro, o es una lucha constante, volumen tras volumen, texto tras texto. Bueno, porque, sobre todo, tense que mover, eu creo que, non tanto no campo das certezas, das verdades rotundas e establecidas. Non se pode escribir unha novela, un relato, un poema, digamos, tendo conclusións claras sobre a existencia. Mais ben, a literatura pertence ao campo dos interrogantes, e a nosa, penso que cantas máis dúbidas, cantas máis preguntas e interrogantes provoque un libro, máis espacios, digamos, de imaginación e tamén de dúbida, pois mellor é ese libro, non o que aporta conclusións decisivas, non? ¿El mejor libro siempre es el último? Non, eu creo que non. ¿Cuál es su mejor libro? Sendo honesto, non. Bueno, o que pasa que son un pouco da idea de que o que se escribe é un libro con distintos capítulos, non? De feito, este libro para min non, inda que é un libro para min importante porque é unha especie de tránsito, non? Aí, sobre todo no relato de ficción primeiro,
especie de tránsito hacia outra cousa que non sei moi ben cal pode ser, pero é sempre un pouco recomenzar, pero existen os pasos anteriores, non son ni mellores nin peores, non é unha posición, digamos, de competitiva entre libros, senón que son comparten unha experiencia, non? Son como as distintas camisas que vai deixando unha serpe polo camiño, as plumas dunha ave, non? Son parte da túa vida, non? Entón, creo que non teño unha resposta cal é mellor. Tendremos que seguir entonces esa evolución de ese libro eterno que seguirá escribiendo Manuel Rivas.